Na aula da UNED de Lalín celebrouse unha xuntanza para falar da Lei de Desenvolvemento Sostible. Asistiron ao acto José Antonio Santiso, presidente da Asociación de GDRs de Galicia, José Luis Factor, vicepresidente do GDR Terras do Deza e o presidente da FEGAMP, Carlos Antonio Fernández. Santiso, en algúns puntos que puxo sobre a mesa, recalcou de propoñer á Unión Europea a necesidade de algúns cambios no regulamento. De algún xeito propoñer á Unión Europea outro novo regulamento e outra nova forma de actuar, xa que a que actualmente temos non é a que consideramos máis axeitada, xa que os grupos, as xuntas directivas e as asambleas teñen moi reducida a súa capacidade de acción, estamos casi como meros comparsas en función dunha administración que realmente tampouco non ten a capacidade para solventarnos todos os problemas que se levan a cabo todos os días desde un punto de vista administrativo, pero fundamentalmente desde un punto de vista económico e ao mesmo tempo de resolver os proxectos e resolver os problemas que temos na actualidade. Santiso tamén agradeceu a presenza de Ana Vicente do Ministerio de Medio Ambiente Rural e Mariño. Decirte que te agradecemos muchísimo de que vengas aquí a explicarnos un poco lo que es el desarrollo de la Ley de Desarrollo Sostenible, creo que se llama así. Decirte que también una de nuestras mayores esperanzas a nivel nacional con los grupos de desarrollo rural, ya que a mí también me escogieron vicepresidente de una red estatal que es la de que se unan los dos grupos a nivel estatal, si es que es posible, si es que es viable y si es que es sostenible. Es una esperanza que no tenemos perdida, pero bueno, esperemos que después de los comicios electorales pues sea viable para tener más fuerza, fundamentalmente en la Unión Europea, que es lo que yo considero fundamentalmente cuando los distintas administraciones pues no nos apoyan lo suficiente para hacernos valer delante de la Unión Europea. O presidente da FEGAM manifesta que queda un longo recorrido por facer. E sobre todo porque nos queda un longo camiño que percorrer a todas as administracións, o conxunto das tres administracións, para levar a cabo con adecuación ao que a lei pretende o desenvolvemento desta Lei 43 de 13 de decembro de 2007. Non pode ser de outra maneira, xa que representamos aos 315 concellos e as 4 deputacións, pois estamos absolutamente implicados tamén no desenvolvemento desta lei e na súa posta en práctica. E no que a nos respecta, pois estaremos atentos e atentas a todo canto se poda facer na súa aplicación e no seu desenvolvemento.